Radioclick, a Europa que namora. Como comezou a vida? Por que existimos? Como se fixo o mundo? Que sabemos da orixe do universo? Ola, eu son Martina e quería contarvos que en todas as épocas da historia e en todas as culturas os seres humanos preguntáronse pola orixe de todo o que existe. Cada cultura buscou a súa resposta, aparecendo así os diferentes mitos sobre a creación do universo. Iago, explícanos que son os mitos. Os mitos son narracións protagonizadas por deuses, deusas e héroes, que a través das súas accións, relacións e loitas entre eles, as persoas tentaron explicar e dar respostas á orixe do mundo e da humanidade. Tamén o porqué e o para que da vida e a morte. Bos días. Alba e máis eu estivemos a investigar os mitos sobre a creación en Exipto e descubrimos que, segundo o lugar no que esteas, poden variar. Por exemplo, en Heliópolis, cidade do Sol, Atum estaba sobre unha duna que saíra das augas primordiais do Nun. Ao necesitar axuda para a creación, deu orixe a outros dous deuses, Shu, deus do ceo, e Tefnut, deusa da humidade. Os seus fillos foron Geb, deusa da terra, e Nut, deusa do ceo. Geb e Nut tiveron 5 fillos, Osiris, Isis, Horus, Set e Neftis. Segundo unha profecía, os fillos de Nut sobrepasarían en poder a Atum. Pero non foi o deus Ptah. Non, Martina, en Heliópolis falan de Atum. Pois en Memphis, segundo a lenda, o deus creador Ptah orixinou a Atum. Por iso é considerado o deus máis importante e o pai e nai de todos os deuses. Claro, porque dependendo do lugar, o mito varía. En Hermópolis dice que foi ali e non en Heliópolis, onde xurdiu a primeira terra, e que dun ovo apoiado nas augas do Nun surxiu o deus solar. Ah, por iso en Esna crese que foi o deus Nun quen creou o home na súa roda de alfaeiro e que foi a cidade de Sais, no delta, a que xurdiu antes incluso que a primeira terra. Pois mira que eran ben raros os egipcios, que tiñan moita imaxinación e moito tempo libre. Non debían ter máis que facer, pero, aínda que nos parecenos un lío, a eles estes mitos valíanlles como resposta ás súas preguntas. En Grecia e en Roma terían tanta imaxinación? Na antiga Grecia dicíase que os deuses eran inmortais e reinaba Zeus, o pai dos deuses, que vivía no Olimpo. Son Carlota e vou contarvos o mito pelasgo da creación. No principio existía o caos e xurdiu a deusa Eurínome, que separou o mar do ceo e bailou sobre as ondas. Atrapou os ventos e creou unha serpe chamada Fión. O Fión enroscouse en Eurínome, converténdoa nunha pomba. Entón, a pomba puxo un ovo cósmico, o ovo abriuse e de ali saiu o espazo exterior, a terra e os seres vivos. O Fión, ao presumir do ser o creador de todo, a deusa partiu os dentes e expulsouno. Dos dentes do Fión xurdiu Pelasgo o primeiro humano. Toni, nos podes explicar que nos din os romanos? A verdade é que teñen gran admiración pola cultura grega. A súa mitoloxía comparte grandes similitudes e tamén crían en multitude de deuses. Os relatos romanos máis antigos suxiren que a orixe do mundo xurdía do caos e del nacerían 3 elementos fundamentais: a terra, o ceo e o mar, 3 deuses primordiais. Mateo, que nos di a mitoloxía? O deus do mar, ao casar coa deusa da terra, asinoulle a tarefa ao ceo de manter a salvo o cosmos. Tempo despois, os deuses convertéronse en pais, sendo Saturno o fillo maior do matrimonio. Desexoso de poder, o primoxénito enfrontou e derrotou ao seu pai para coroarse como o deus dos deuses. Saturno, ao verse poderoso, desposou a Rea, a Magna Mater. Nesa unión naceron 3 fillos, pero só un quedou con vida, e o sobrevivente chamouse Xúpiter. Este pediulle ao deus Lume, Vulcano, que creara os mortais e así xurdirían a humanidade e a civilización de Roma. Ola, eu son Brais e para rematar cos mitos vou contarvos a resposta que dá a tradición xudeocristiá á orixe do universo. No primeiro libro da Biblia, o Xénesis, contan que Deus é o creador de todo o que existe e todo o que fixo está ben. Deus creou o mundo en 7 días. Comeza o primeiro día creando a luz e as tebras, é dicir, o día e a noite. Despois creou o sol, a lúa, as estrelas, a vegetación, para rematar o 6º día creando os animais e o ser humano. O 7º día, Deus descansa.
A verdade é que os mitos foron no seu momento unha resposta válida ás preguntas sobre o sentido da vida, a orixe do mundo e a morte e o alén. Na actualidade, o desenvolvemento da ciencia proporcionou moitos datos e diversas teorías sobre a orixe e a evolución do mundo. A máis admitida é a teoría do Big Bang. Noa, non la explicas? Claro, Ariana, o sacerdote belga Georges Lemaitre propuxo esta teoría no ano 1920. Di que o universo orixinouse ao explotar un superátomo. Os elementos e a enerxía liberados nesta explosión iniciaron un lento proceso de organización e transformación dos que resultaron planetas e estrelas. A aparición do ser humano sobre a Terra formaría parte deste proceso de organización da materia. A día de hoxe, a orixe do universo continúa a ser un misterio. Isto é todo para hoxe. Queridos ointes, vémonos a semana que ven.